O Consello de Administración de Tusa volveu reunirse hoxe para someter a votación o estudo de viabilidade sobre a xestión municipal da Hora e do Guindastre. A proposta recibiu luz verde cos votos a favor de Compostela Berta e BNG e cos votos en contra de socialistas e populares. Como xa dixeran estes días, PSOE e PP entenden que o informe é literalmente unha chapuza. O alcalde non tente xogar o escapismo e a confusión. Aquí non hai posicionamentos ideolóxicos, alo menos do Grupo Municipal Popular. Aquí o que hai é un expediente mal tramitado, un expediente sin a documentación necesaria para tomar unha decisión de importancia, polo tanto o que hai é unha chapuza do goberno que non pode ser compartida, alo menos polo Grupo Municipal Popular. Obviamente, se non temos explicacións ao longo do Consello e se non temos a documentación que solicitamos, obviamente, imos votar en contra. Antes da reunión, o PSOE tamén amosaba o seu rexeitamento ao documento ou entender que está incompleto. Paco Reyes vota en falta un estudo de viabilidade máis aló dos 5 anos, tendo en conta que en todos os escenarios posibles baixarían os ingresos. Ademais, o voceiro socialista asegura que non está claro que os parquímetros vayan ser traspasados de xeito gratuito. Pero o máis importante, segundo Reyes, é que a nivel xurídico Compostela Berta está a construir a casa polo tellado. É que comenzou a casa polo tellado. Comeza a casa polo tellado porque toma unha decisión, que por certo a quen pertence esa decisión competencialmente ao Pleno, de que se se municipaliza vai ser xestionado o servizo por unha sociedade municipal, unha sociedade mercantil, neste caso Tusa. Hai que decir que a lei non di iso. A lei o que di é que se se municipaliza un servizo, é o que está a favor precisamente o Partido Socialista. Se se municipaliza un servizo, en primeiro lugar, con quen hai que pensar en xestionalo é directamente polo Concello. A proposta aprobada hoxe terá que ir a pleno, onde se levarán os informes tanto do secretario como da interventora. Unha vez se lle dea o visto e prace da corporación, Tusa comezaría a facerse cargo do servizo. E aínda que o prazo da prórroga da actual concesionaria remataría en novembro, dende o Goberno non descartan realizar unha nova prórroga co obxectivo de gañar tempo para facer a conversión.